O Concello de Ribeira programou para este mes das letras un amplo programa de actividades culturais que darán comezo esta mesma semana coa apertura da 14ª exposición da Bienal de Pintura do Eixo Atlántico o xoves no Lustre Rivas. O sábado día 4 no auditorio proxectarase o documental de Alberto Sacido sobre Suso de Toro con posterior coloquio. Todos os sábados a mediodía haberá contacontos para os máis pequenos, mentres que a biblioteca acollerá 3 exposicións sobre Luisa Villalta e outros autores aos que se lle ten dedicado o Día das Letras Galegas. Unha exposición bibliográfica de Luisa Villalta, que será durante todo o mes de maio. Despois, unha exposición de letras galegas, donde vai haber unha mostra bibliográfica dos autores e das autoras que se homenaxearon nas letras galegas desde o ano 1963. Van a estar colocadas en orden cronolóxico todos os autores e autoras. E despois vai haber unha exposición infantil titulada Luisa Villalta, tatuada na pétrea pel do mal. O día 15 o Concello celebrará un acto en lembranza de Manuel Ayaso no cemiterio municipal con motivo do seu cabodano. Este día, por desgraza, coincide co pasamento do fillo adoptivo de Ribeira, Manuel Ayaso. Decidimos facer un pequeno acto solemne na súa lembranza. Terá lugar ás 8 da tarde no cemiterio municipal e imos a contar coa participación de varios escritores e escritoras e poetas que recitarán uns versos na súa memoria e tamén unha pequena interpretación musical. Outra data destacada é o día seguinte xa, o 16 de maio, que ás 8:30 no Centro Cultural Lustre Rivas imos presentar a novela premiada na 9ª edición do certame de novela curta Cidade Centenaria de Ribeira. Este ano, como sabedes, recaeu no escritor Manuel Esteban, coa obra O xogo de Escher. O propio día 17 as rúas encheranse de cultura cun espectáculo de narración oral e unha ruada de música tradicional a cargo de Taume. Pola tarde, a Aula de Música da Guiño acollerá varias actividades organizadas pola Asociación Francisco Lorenzo Mariño. Pechará a xornada o concerto da Coral Municipal no auditorio. Completan o programa varias propostas de teatro, literarias e musicais, como a xornada de portas abertas da Rondalla da Guiño, os recitais de fin de grao do Conservatorio, o Bruan Folk Fest os días 10 e 11, a Festa dos Maios en Aguiño ou as festas de Fátima en Oleiros. Se vai levar a cabo o 4 de maio a Festa dos Maios en Aguiño. Durante esta sesión que vai transcorrer dende a tarde teremos actuacións de Amores de Barra, dous DJs como serán Manu X e Places, que tamén estarán poñendo música para que podan bailar e disfrutar todos os veciños que acudan á festa,